A Corporación Municipal de Cambados aprobou por unanimidade solicitar por Antonio Javier Porras a Cruz de Prata da Orde de Isabela Católica ao Ministerio de Asuntos Exteriores. Tras a proposta aprobada polo Goberno, o Concello de Cambados entregou este venres o distintivo que recoñece a Antonio Javier Porras polo seu traballo extraordinario en beneficio da sociedade. É a segunda condecoración máis importante de España e a primeira da Orde Internacional. Penso que me teño que sentir moi eloxiado, é dicir, porque uno pode haber feito moitas cosas, pero nunca sabes si o que faz é merecedor de ter este tipo de condecoración. Antonio Javier Porras foi policía e militar e dedicouse durante a súa vida profesional a diferentes misións internacionais. Colaborou coa Cruz Vermella, loitou contra os incendios e realizou labores de auxilio humanitario, entre outras accións. Pero o momento que marcou a súa vida foi o atentado terrorista sufrido no ano 90 cando era policía en Vila García, perpetrado polo exército guerrilleiro do povo galego Ceibe. Un suceso que apenas lembra, pero que non esquece. Pero yo no recuerdo la explosión ni lo que hubo después. El único recuerdo que tengo es una señora que salió fuera al balcón, que nos vio llenos de sangre en la Plaza de Galicia, y nos dijo, ¿qué ha pasado? Le dijimos, y hasta ahí puedo leer. El resto es lo que me contó mi compañero. No sé, entonces, pero no puedo olvidar que hubo alguien que atentó con nuestra vida. Aínda que tardou 25 anos en ser recoñecido vítima do terrorismo, o exaxente de policía tamén foi representante en Galicia da Asociación de Vítimas do Terrorismo. Dende Vila García e Cambados quixeron poñer en valor todo o traballo realizado en beneficio dos demais. O que vou a proceder é a facer a entrega deste diploma e desta cruz en representación do Ministerio e darlle a máis sinceira enhoraboa por este mérito e o recoñecemento pola labor feita e desenvolvida ao longo destes anos. Antonio Javier Porras aínda sofre as secuelas do atentado, e a escritura é un dos seus piares para plasmar os seus sentimentos e aliviar as feridas psicolóxicas sufridas dentro do atentado. No recibimento da Cruz de Plata, Porras quixo ter un recoñecemento aos compañeiros que tamén sufriron atentados, así como agradecer a súa esposa o apoio recibido durante máis de 40 anos. Tamén asegurou que se volverá a nacer, volvería a repetir as mesmas experiencias e a súa dedicación ás Forzas Armadas e á Policía Local.